Lola Andrade, vamos a ver. Temos que falar deses métodos empregados contra a velutina nos países próximos como Francia, Portugal ou Italia, porque nalgúnas cousas non vamos a estar co coche todo o bloque de Lolo. No, o coche é autómata. Vale, perdón, intentaríme centrar, non existe o vehículo este. Falamos de medidas de Francia, Portugal e Italia. Nalgúns sitios van prohibir as botellas, as trampas caseiras que facemos. Tamén se prohíben as armas, a que traes ti de cando en vez, para batir os niños que están arriba. Que opinas de todo isto? Opino que os franceses foron os culpables de que este inzada toda Europa. De velutina? De velutina. Por que? Chegou no 2004. E que fixeron, solo se lles ocurriu decir que había que deixalas que se mataban entre elas. Eso algún que trouxeron aquí a Galicia a dar algunha conferencia viña coa mesma historia. E os apicultores dixéronlle que deixara de fumar cousas raras. Vale. Tal cual, porque en pouquiños aniños Francia se encheu de velutina dunha punta a outra. Bueno, pero aquí tampouco, quero dicir, é difícil de controlar, entendo. É difícil de controlar porque non fixeron nada, Xoán. Nada. E que están facendo agora? O que nós a desbotamos. O que non deixan usar son armas de fogo, escopetas con cartuchos. As armas que usamos nós de aire comprimido é o único que poden facer para matar os niños nun eucalipto a 40 metros. Porque din que poden espallar máis as velutinas, as armas. Non teñen nin idea. Igual que decían que se mataban entre elas, ti vas ahora mismo a Francia, en algún árbol hai 3 avispeiros, de a cantidade que teñen brutal. Se chegou a Inglaterra. E o das botellas, as trampas caseiras que sempre explicas como facer, por que as queren prohibir? As queren prohibir porque a xente as fai mal. Aquí en España, en Galicia, se fan ben con buratos de 9 milímetros para que só entren velutinas e moscas. Entra algunha polilla nocturna que a maioría son plagas. Vale. Entonces, que ocurre? Porque les prohíbenas para non, digamos, aniquilar especies que si nos interesan. Claro, para que a xente, os atraíntes, no 2021 pasaron a ser biocidas, catalogados PP19, que pode usar o público, sin ter titulación. Que ocurre? En Francia, pois empezaron a utilizar calquer porcallada que se lle ocurría a calqueira. Entraban abellas, abellóns, polinizadores... Se nos está vendo alguén desde Francia, o Lola Andrade de Francia... Si nos está vendo o que dixo que había que deixalas que se mataban entre elas, eres un cabrón. En que se basaba eso? Vale, pois... Alguna explicación daría? Pois que había leído nun sitio e que era o que iba a pasar. A ver, por Dios, non tiña conocimento ningún da bioloxía de unha avispa. Entendes? Vale. Así estamos inzados toda media Europa. Enfadan as medidas de Francia, polo que vemos. En Portugal recomendan, iso sí, unha recomendación, retirar os niños baleiros para non xerar confusión. Algo que en algunha chamada tamén nos reclamou moita xente aquí. Efectivamente. Que pasa? Nos, os grupos de emerxencias, aquí en Galicia e en España, que formo eu a maioría, se retiran as que chegamos. Como, hostias, subo un eucalipto de 40 metros cuadrados? Non te cabré, non te cabré. De 40 metros de altura. Non te cabré, non pasa nada. Non, é que é certo. Pero que xenera confusión é verdad, sí ou non? Sí, pero o expliquei aquí moitas veces, que non reutilizan os avispeiros, certo, non? Sí. Certo? Sí. Pero que a xente non ve, cando caen as follas veo. Claro. Nos chaman, e o 112 a veces está colapsado por esas chamadas. E xa levamos desde o ano 2012 ca velutina. Son moitos anos, e se deberían de saber que non os reutilizan. Quitar hai que quitalos, porque non van quedar aí os niños. Bueno, pois vamos facer un cursillo, podele promocionar en Land Rover, de trepar eucaliptos, para sacar os avispeiros. Pero van nos eucaliptos tamén? Home, claro, son os que non quitamos. Porque están moi altos. A 40 metros. Como trepamos ao alto dun eucalipto para sacar un avispeiro? Non temos unha pértiga. A xente vai por ali e veo a chama. Oye, que hai aquí un avispeiro. Efectivamente. Eu entendo que lle teñan medo. É unha avispa... xente alérxica. É unha avispa moi grande. Vale, é normal que a xente lle teña medo. Que lle picou unha vez, ve pasar unha e se aterroriza, é normal, porque doi moito. Pero teñen que entender que despois de tantos anos todos sabemos que non reutilizan os nidos e que non nos sabe cando chama ao 012, que é o número que hai que chamar, vale? Recorden, non o 112, lle explican que están vacíos.
e que non os poden reutilizar. O volvemos a explicar. Por que non os reutilizan? Porque teñen as heces das larvas, que se chaman meconios, e se pudren. Cando o nido queda baleiro de Que non hai individuos. ningún problema se queda un niño baleiro. Se vai a pudrir e Que non quede vayan, claro. solo van a entrar os paxariños. Pero polo que veixo, Lolo, non che gustan as medidas de Francia, as de Portugal tampouco, Non, e en Italia, non. Italia van a Sí. entregar radares armónicos para detectar os niños das velutinas. Pero é que a cousa calé, que non teñen nin puta idea ningún deses países. Oxe, cuidado. Nin idea, Por que podemos motivo? decir, nin idea. Porque están facendo o que nos desgotamos xa. Vale. No ano 2016 xa empezamos a poñerlle transmisores ás velutinas. Quen sabe máis en Europa de velutina? Eu. Por qué? Porque levo 35 anos peleando cas avispas e está, con esta señor. avispa desde que chegou, desde Non o é porque ano es- 2010. Aí está. Pero se enfadou, Vale. pero son medidas de outros No, países. pero é que é normal Se para que veas. explico Venga, o radiotransmisor. O radiotransmisor nos opoñíamos ás avispas. As soltábamos, vale. Unha que xa perdes todos os radiotransmisores. Sí. Non a vas a encontrar de ninguna maneira. E chegas a un monte que o nido está a 500 metros da carretera. Quen carallo o desbroza? Que narices, podemos É que, decir, no, por exemplo. Juan, non cabres, non cabres. No, pero bueno, Vamos A ver. ver, E pues digo, cambiamos de tema. Lolo, e adestrar as abellas para que maten as avispas? Era algo... Vale. Che vou As levar... avispas, nós non vamos dar a acabar con elas. Pero É che verdade ou vou non? levar unha colmea para ir arriba para túa casa. Pero nós vamos a acabar con elas, a que non? A ver, co tempo, se encontramos... No, no. Escoita, se encontramos un medio que elas mismas leven ao avispeiro, que levamos moito tempo intentando, e se autodestrúan, que sea eficiente... Ah, que como non Cabal Terán de razón Troya. os franceses, Claro. Aí terán razón os franceses. Os franceses levan anos imitando o que facemos nós. Os apicultores de Galicia son os number one inventando cousas para matar a velutina e defender as colmeas e todo. E agora o copian todos os países e nos veñen a comprar aquí. Vale, Todo vale. o que facemos. Entendes? Claro, eu mismo, ese traxe que acabas de ver aí é diseñado en Galicia. O diseñei eu, ten a patente mundial. Entendes? E o usan en Francia, en Italia, en todos eses países. Cando che digo que nós sabemos máis que de velutina que eles, cando chegou ali, Claro, por hai qué? que- Porque nos preocupamos en loitar contra ela. Inda non chegou a mitad da España, Xoán, e leva moitos anos aquí. Por É dicir, qué? aquí contigo se ven. Pola prevención de asturianos, cántabros, leoneses e galegos que inventamos todo para loitar contra ela. Tengo que dicir unha cousa, outro día puxe unha trampa desas velutinas que eu a primeira e eu sentime ben, sentime orgulloso, porque estaba favorecendo a Claro. moita xente. E tiñas o millor unhas cuantas moscas. Bastantes. Bueno, que Que se pasa? fai con elas despois, por certo? As moscas, Si todo eso que queda aí, que hai que facer con elas? croquetas. A ver, hai que tiralo no prado, que vas facer? Home, Iso é orgánico. Sí, non pasa nada polo líquido ese. Hai que No. lembrar que a velutina o principal dano que fai é aos apicultores, ás abellas, ao ser humano A tamén, ver, E os evidentemente. alérxicos. fai Sí. dano a naturaleza en sí. Por qué? Porque un avispeiro ten moitos individuos e cazan non só moscas, abellas solitarias, abellas da mel, abellóns, libélulas, mariposas, es vale todo, pero xa non chegan aí. Lagartiños, pequenas ranas, ratos, Como vai comer paxaros. unha rana a unha velutina? Che, Unha ra- che enseño un vídeo ahora cando acabemos. Paga la cena, eh? Unha velutina mata unha rá. Unha ra, un rato, un lagarto, teño todo grabado. Carai. Crías de paxaros. Os paxaros xa non anidan no árbol que este a velutina. Sí, non, é un problema Sabes? serio, lo vamos É moi dicindo serio. moito tempo. Moitas personas Pois, fallecidas. si nos está a ver alguén de Claro. Francia, de Italia e de Portugal, que lle fan caso a O sea Lolo Andrade, que tú, que se disto eres sabe moito. velutina, iríaste para Francia. Eu teño un problema. Que en todos os niños de velutina hai unha foto miña que ponse, busco. Te localizado. Nos niños de velutina no quen anda aí tamén, buscan a Lolo Andrade e de feito nos chega unha consulta dende Betanzos. Boa tarde, Carmen. Hola, buenas tardes. Boa tarde, Carmen, que pasou? Contanos. Mira, todos os anos, cando empeza a vir a calor, as galdiñas empezan con piollos. Entonces quería ver se hai algún